O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, visitaron hoxe no Pino a varios dos voluntarios das agrupacións de Protección Civil de Santiago de Compostela e Arzúa, que se encargan de atender aos peregrinos que percorren o camiño. No acto tamén participaron o director xeral de Emerxencias e Interior, Luís Menor, o delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, e o alcalde do Pino, Manuel Taboada. Alfonso Rueda felicitou esta mañá os voluntarios de Protección Civil que durante o verán apoiaron os peregrinos que fan o camiño de Santiago. Para axudarlles nesta tarefa, o goberno galego vén de asinar un convenio de colaboración coas 7 agrupacións que se atopan no camiño francés, co obxectivo de financiar parte dos seus gastos ordinarios, como poden ser a adquisición de material sanitario ou de combustible. Por lo tanto, queríamos poñer en valor o traballo de tantas e tantas persoas, ás veces non tan coñecido, pero que fan posible que toda esta riada de xente que podemos observar aquí neste camiño, insisto, en todos os demais, pois faga todo o traxecto con seguridade, con tranquilidade, sabendo que se teñen algún tipo de percance van ter sempre unha axuda cerca e unha axuda eficaz. Sen dúbida, un elemento importantísimo para que isto sexa así son os voluntarios de Protección Civil que hai na maioría dos concellos ao longo do camiño, de logo na maioría dos concellos galegos e moi especialmente neste tramo final do camiño. Quixemos que estiveran aquí os voluntarios de Protección Civil de Arzúa e de Santiago, xa casi final de camiño, que se dedican moi intensamente durante todo o ano, pero xa digo especialmente estes meses, a garantir que os peregrinos fagan o seu traxecto nas mellores condicións. A Xunta de Galicia, que ten investido moitos cartos durante estes últimos anos en renovar o material das agrupacións de Protección Civil de toda Galicia, fai unha especial colaboración con estas agrupacións que xa digo, se volcan especialmente en asegurar a tranquilidade dos peregrinos. Firmamos un convenio con eles todos os anos, digo, cos concellos dos últimos kilómetros do camiño, que son os que teñen máis afluencia, por lo tanto máis actuacións, que se distribuye máis de xeito obxectivo en función dos kilómetros que percorre o camiño polos respectivos municipios, e que ao final é unha pequena axuda comparado co labor que fan estas persoas, homes e mulleres, na súa maioría voluntarios que dedican o seu tempo libre, mentras outros dedican outras actividades, as súas vacacións, a facer o camiño, pois eles están aquí ao pé de cañón atendendo aos miles e miles de persoas que todos se achegan a Santiago de Compostela. Por lo tanto, queríamos aproveitar esta oportunidade a través dos medios de comunicación para recoñecer o seu labor e para que se coñece un pouco tamén, que creo que ben o teñe merecido. O persoal voluntario encárgase de levar a cabo tarefas vinculadas á seguridade dos peregrinos e de apoio naqueles casos de necesidades sanitarias. De xeito, increméntase a seguridade e garántese unha rápida asistencia en caso de emerxencia. Entre outros labores, as agrupacións proporcionan información ante fenómenos meteorolóxicos adversos e revisan o estado do camiño para comprobar que a sinalización é correcta e que non hai elementos perigosos. Ademais, informan en tempo real ao Servizo de Emerxencias do 112 das incidencias que se producen e atenden as solicitudes de axuda dos peregrinos. Así mesmo, as agrupacións comprométense a patrullar nos tramos do camiño francés pertencentes ao seu termo municipal ou concellos limítrofes 2 veces ao día, que se corresponden coas horas de maior afluencia de camiñantes de acordo ás experiencias de anos anteriores. Esta función realízase percorrendo o camiño ou ben establecendo puntos de atención onde sexa máis aconsellable. Se falamos do camiño, pois o que fixemos foi presentar o plan director do Camiño de Santiago precisamente pois para seguir falando do Camiño de Santiago, non só de camiño francés, e grazas pois tamén á declaración dos camiños do norte, o camiño primitivo, pois vaise diversificando os fluxos turísticos, que para nós é fundamental. E sempre estaríamos atentos, se pasa algo ou hai alguna situación crítica, tamén o presentamos no plan estratégico 2020, no, de turismo, o igual que fixemos na Praia das Catedrais, ou igual que se fai nas Illas Atlánticas, pois lóxicamente habería que poñer unos límites e estar diversificando os fluxos. Pero neste momento, sinceramente, non se pode falar nin de masificación nin de turismofobia. Gracias a Dios que levamos pois casi 1200 anos recibindo eses peregrinos coas brazos abertos e aparte sendo un pobo emigrante por excelencia que cando saímos fora pois nos recibiron sempre moi ben e aquí gustanos facer o mesmo.
Cada vez son máis os peregrinos que se benefician destas accións, pois só no que vai de ano chegaron a Santiago preto de 190.000 camiñantes, o que supón unha subida do 8,7% respecto ao ano anterior. A maioría deles son estranxeiros e un 60% percorren o camiño francés, no que precisamente se desenvolve a labor dos voluntarios das agrupacións de protección civil. Tamén conflúen neste tramo os peregrinos procedentes do Camiño Norte e do Primitivo, o que incrementa o número total de persoas atendidas.